facer filosofía, para min, así, cousa que eu pensei é preguntarte cousas a ti mesma e non buscalas en Google nin nada polo estilo, senón e pelexar aí por responderte ti mesma, aínda cando é incómodo e incluso doloroso aquilo que ven á cabeza. Non ser evasiva, non evadirte de ti mesma, sí? Non que de repente venche unha cousa á cabeza que che doe e deixar sair o pensamento. É dicir, pois sí, é fodido, pero é así. E daquela vou contar unha cousa, un acontecemento meu sinxelo da vida, pero bastante fondo. No 2022, un día, no que eu estaba aí moi trallada da cabeza, trallada non de tola, senón pensando cousas, eu non estaba ben. Había aí un vínculo que xa estaba roto, porque a outra persoa deixou de soster, mais a mensaxe que me mandaba é de que eu era moi especial, moi maravillosa, moi importante. Había unha amizade que se sostiña residualmente, non? Un pouco naquel fomos importantes unha para a outra, pero había cousas. Daquela eu marchei para Vimianzo e estaba un día así bonito, nublado, que refresca pola mañá, e agarrei a ruta dos Penedos, por aló arriba, é unha ruta, ademais, que está moi ben marcada e todo. Cando cheguei ao bico, aló a Torre da Moa, que hai unhas vistas espectaculares, que se ve Traba, ca súa lagoa e todo, senteime ali. E pensei para min, e pregunteime isto. Se eu agora aquí soa, comezo a toparme mal, caio, magoume, ou pasa malgo aquí, teño o teléfono e a quen chamaría, non? E por un lado estaba o desexo de que poder chamar a esas persoas que foran significativas nos anos de atrás e que esas persoas me quixesen tanto e eu lles importase tanto. E por outro lado estaba o chamar a persoas que eu, con certeza, sabía que lles importaba de verdade. Daquela eu fixen un exercicio que a min isto doiume, sinceramente. Moi enriquecedor. Imaginei a estas persoas vendo o seu teléfono onde pon que Patiño está chamando. E poden imaginar persoas que dirían, joder, esta que quere agora? Non está a justo. Ves, sempre reclamando, cousas así. E imaginei outras persoas que co pouco que se chama hoxe dirían, hostia, Patiño, que lle pasou a esta? Está chamando, algo pasou. Depois seguín por ali dando unha volta polo monte, baixei, comín aló a medio camiño e seguín pensando nestas persoas, non? E dicíndome a min claramente que había persoas aí as que eu non lle importaba, xenuinamente. Que ante a miña necesidade, por exemplo, de axuda ou de que me veñan botar unha man, rescatar o que sexa, nunca verían unha necesidade real que queren cubrir porque eu lles importo. Non? Verían aquel Patiño no móvil como, que quererá? E dai, pois, con dor, fun asumindo, porque isto non é que un día ti dis, hasta aquí cheguei. O día que dis hasta aquí cheguei, ten que haber moita reflexión detrás. Pero sí que andei ese camiño de darme conta que aquelas persoas
tiña que atopar a forma de rachar dentro de min ese desexo de que me quixesen, de que incluso aquilo que din de ai, eres moi guai, eres unha tía puta madre, pero, sabes, despois, que che dean, que eso fose falso, pois dicirme a min é que non é falso, é que non lle importa suficiente. Non queren estar para ti. Queren terte aí. E que aquelas outras persoas que eu sabía con certeza que, aínda habendo menos vínculo, quizáis, si se preocupaban xenuinamente de min, era aí onde eu tiña que poñer o foco. É isto basicamente. E facer filosofía íntima, sí? E despois, desde aquí, é onde ti podes trazar unha teoría, explicar todas estas cousas que eu explico, de como funcionan as relacións humanas. E de como hai persoas que estiveron aí circunstancialmente porque lles conviña, por conveniencia e porque naquel momento lles ia ben, e porque ti eraslle útil e facías un servizo na súa vida. Ese capitalismo emocional. E cando pensaron que non facías o mesmo servizo, que xa non eras útil, ou que xa se aburriron de mirar para o mesmo, ou que pasou alguén que había que ver se era mellor que a ti, pois dá igual. Se vas aló na Torre da Moa, partes as pernas, pois chama ao 112, sabes? Porque isto, ademais, a Sociedade do Benestar ten isto, pois chamar ao 112. E iso sería un pouco a idea. E aí podes trazar e medrar, e comprenderte ti ese eu desexaría que fosen estas persoas, mas non son. E tomas polo saco, patiño, que non son estas persoas. E aí podes te priorizar dunha forma san, na que ti non manipulas estas persoas en plan, ai, Dios mío, por que nunca me axudas, eu merezo e tal, senón priorizarte dunha forma san, onde dices, vou poñer o foco nestas outras persoas, que sí que me queren. É iso.